vamos a ilustrar con diferentes momentos históricos que considerei que poderían ser momentos mequemeques ou situacións mequemeques que pasaban no medievo. Por exemplo, agora está moi de moda, sobre todo no sector gay, ir ligar ás saunas. Saunas, hai moitas saunas que están enfocadas a ligar. Eu vou a saunas, pero non vou a ligar a sauna. É que estou falando. Hai moitas saunas enfocadas a ligues homosexuais e eu vou. Eu vou, pero non vas a esas. Non vou con intención. Que non pasa nada. Non sei se son esas. No, home, no. Cales son? Home, as que Teñen son... un letreiro, algo así? Sí, básicamente teñen un arco da vella na porta. Ah, vale, non sabía. Teñen unha pegatina ali. Por exemplo, se vas a Sitges, hai moitísimas saunas gays. E nada, e utilízanse, entre outras cousas, aparte de tomar a sauna, pois para coñecer a outras persoas e intercambiar fluidos. Pois iso pasaba tamén na Idade Media. E é que moitas persoas non contaban, ou a imensa maioría, non contaban con baños nas súas casas. En algún sitio se tiñan que lavar. E como ir ao río daba frío, pois había baños públicos onde iban a bañarse. Cal é a curiosidade destes baños? Que eran mixtos. Tanto se podían bañar homes como mulleres xuntos e xuntas. A vez, nas mesmas bañeiras. Que pasa? Que o roce ao final pero pues, bañeiras grandes ou pequenas? Non che sei. Igual eran vasos de piscina. Eu creo que moi grandes non debían ser. Bueno. Pois eles se xuntaban os homes e as mulleres claro, algo sempre pasaba. E hai que pensar moitas veces que a historia non é lineal. O que agora vemos como un progreso, ao mellor antes era moito máis progreso que agora. Pensamos que a Idade Media son períodos, non, de fechamento, oscuridade e tal. Sí, oscuridade. Pero ao final non ten por que ser así. No, ao final descubrese moitas cousas que se inventaron na alquimia, hai moita alquimia moi importante que deu o tema da imprenta e todo eso que acabou desembocando por aí. E foi no epicentro da Idade Media. O sea, períodos escuros depende de por onde o mires. Había reinos e países que dentro da Idade Media eran prósperos e sanos e o tema do mito ese da hixiene. A xente na Idade Media se lavaba, non era... Sí, pero son pequenos erros históricos que moitas veces temos pero están asumidos, como cristalizados aí na sabiduría popular e non é así, pero bueno. Por exemplo, os papas casaban e tiñan fillos e agora empezamos na Igrexa Católica como algo moi celibato, moi tal, e non ten por que ser así. O cousas como do dereito de pernada, é mentira, son mitos e lendas. Pois falando de papas, traivos unha mequemecada total que era a papas contra emperadores. Claro. Vas a coller a sección esa que deixei a medias e vas Pero vas falar de papas emperadores. Que va? No, vale. Sección morta queda enterrada. No, pero veño falar de outra cousa. Non a din sacado nese programa, non a vou sacar agora. E é que na Idade Media a fe impregnaba toda Europa e toda a sociedade, non? Era tanto o poder da Igrexa que moitas veces a Igrexa tomaba un papel, un rol militar, dominante, e intentaban pois avasallar o máximo posible, non? Que o poder central residira no Papa. Eso non lle facía gracia aos emperadores do Sacro Imperio Romano, Xermánico, Sacro Imperio Romano Xermánico. Capital Constantinopla, Bizancio. No, Xermánico. Ah, vale. Carlo Magno e toda esta peña. El Imperio Carolingio. Sí. Pois claro, eses emperadores non lle facían ninguna gracia que a súa autoridade estuvera por debaixo do Papa, un fulano que vivía en Roma e niñes viña, niñes vaya. Así que os tipos colleron e pois enfrentáronse ao Papa e había unha competencia que me acabo de inventar que era as excomulgábanos, non? Pois había o emperador Enrique IV cuestionou ao Papa varias veces e foi excomulgado 2 veces. E, por exemplo, Federico II alcanzou a desteñable cifra de 3 excomunións. 3, pero en que período de tempo? Moi curto? Nunha semana? Non che sei. Nun mismo día? 3 excomulgos? Non che sei. Ao mellor, claro, estaba ali santando co Papa e te excomulgo! Sabes? E depois se arreglaban a merendola, depois na cea volvían outra vez e pois te excomulgo outra vez. Excomulgo porque has insultado a mi tía e non pode ser así, joder. Pode ser. Pero hai motivo, os motivos das excomulgacións non se saben, non os traes. Isto tamén non hai que avisar, nós non somos expertos para nada en historia. Bueno, máis Miguel que eu, hai que decir, porque ti és historiador da arte. Bueno, acabei a carreira, pero eso non quere decir nada. A ver, todo o que digamos aquí non é verídico, é dicir, podedes entrar en calquera sitio e desmentilo. No, me quemo como programa é ficción, xa, dende o principio, dende o segundo uno é ficción, dende que entra a música dos créditos todo é ficción. Sí, todo o que se di aquí é mentira, e se ten algo que parece coa realidade é pura casualidade. Vale, ti sabes o que é Monasteria Duplicia? Monasterios duplicados, o sea, monasterios mixtos. Sí. Sabes diso? Home, eu estudiei deso. Moi ben, de que trataba? Non sei o que pasaba dentro, pero dende fora se supón que era un lugar
santo. Santo Onde- rígido. Onde se xuntaban tanto homes como mulleres para orar e elaborar, non? Orar, sí. Pois dice, por exemplo, que aquí en Santiago, na catedral, únense a catedral e o convento este que está detrás da catedral, pois por debaixo das escaleras, en teoría hai un túnel Cal, que o Martín unía Piñario ou da Quintana? o das clausuras, das monxas de clausura. Sí. Din, non sei se é certo ou non. Pois esa é unha boa mequemecada. E de mequemecada tamén é Claro, iba a preguntar, onde está a mequemecada aquí? Xuntar os homes e mulleres, non? Sí, porque algo pasaba sempre. E tamén nos baños e todo eso. Sí, claro. O sea, forzar os encontros. Sí. Pero eso en Grecia facíase libremente. Pero estamos falando de Idade Media, non en Grecia. Sí, Poderíamos Grecia. falar de outras. Vale, isto tamén é unha mequemecada e é falar das prostitutas na Idade Media. Lembrades ese capítulo dos Simpson onde toda a familia van de excursión a Barranco Sanguinario, un pobo fundado por prostitutas que contaba co servicio express para transportar prostitutas frescas desde San Jou. Frescas. En 3 días. Vale, pois Europa, a Europa medieval era un pouco así, era o Eso Barranco é Sanguinario. o precursor de Amazon aí. Sí, era un sitio onde a prostitución tamén estaba ao pé do día e na Idade Media Pero dixeron... estaba como consentida, a consideran como unha especie de mal menor, non? Claro, Algo así. chegou a dixer, mira, contra isto non podemos loitar, é un mal necesario, Claro. a pesar de que sexa pecaminoso, así que o que se decidiu, por exemplo, é delimitar barrios, como o barrio das prostitutas ou a rúa das prostitutas. E hai un caso moi curioso, por exemplo, aquí, que podedes visitar, que é o de Barcelona, que se vedes no barrio gótico de Barcelona, caras nas esquinas das rúas, e que estades entrando nun antigo barrio de prostíbulos. Vale. Mira canto aprendemos mequemeques. Pero non sei se é verdade ou mentira. Eso é verdad, eso é verdad. Vale, Eso esto sí. ¡Ching! Hai que poñer aí unha cuña a cada vez que hai unha afirmación certa ou Sí. para distinguir, porque a Sí, veces podes meter aí no vídeo, máis traballo para editar. máis traballo para, sí, bueno, un clip sonoro aí de algo. Chiclín. Vale. Vale, ahora vamos a intentar buscar mequemecadas medievais galegas. E eu creo que o mequemeque máis o galego máis mequemeque é o mariscal Pardo de Cela. Ese home non pode ser máis mequemeque. Todo o que lle pasou na vida é unha mequemecada tremenda. Pensei que ibas a decir o Marqués de Sargadelos, pero claro, ese do siglo Nah, XIX. claro, ese é moi novo. É moi novo, é un moderno, imberbe, sí. Sí, no, isto falamos do medievo. E é que o mariscal Pardo de Cela, para que non o saiba, pois tivo aí uns problemillas cos irmandiños que, bueno, que lle reventaban as súas posesións, os seus castelos, e non querían pagar tributos. Pois nada, que o tipo se enfandou aí un pouco, tuvo que fuxir, e grazas aos reis católicos volviu e empezou a facer outra vez das súas, porque o señor Bobo non era, a pesar de que queiran un pouco prestixar a súa figura. Es que había algúns tributos que eran moi mequemeques, a verdad. Eso sí que era mequemeque. Inexplicablemente, Sí. non se sabía como estaban esos tributos aí. Por exemplo, dame toda a túa comida e ti pasa fame, por Sí, exemplo. Ese sí, era sí. un tributo mequemeque. Pero a mequemecada do mariscal Pardo de Cela ven de que foi buscado pola xustiza, polos reis católicos, apresado na Frouxeira, alá pola Mariña, levaron a Mondoñedo En Foz. e a súa muller buscando un último perdón dos reis católicos que lle concederon, pois non chegou a tempo e na ponte do pasatempo, pois enredaron ali a muller, non lle deixaron pasar pola ponte porque levaba a carta que o perdón e o indulto dos reis católicos, e o pobre Pardo de Cela máis o seu fillo cortaron o pescozo, e este pobre mequemeque perdeu a vida. Pero por que mequemeque? Home, a ti eso non pode ser máis mequemeque, que a ti te vayan a asasinar vas a... e que enreden a túa muller nunha ponte que está literalmente a 200 metros Bueno, moi e que peliculero. che corten a cabeza. Eso Moi é peliculero, terrible. moi Michael Bay, tío. Moi película de Transformers. Podes Aí facela, que si se pegan aí, te chego a salvar, pero no, e retraso todo. Vou a facer outra conexión mequemeque, e isto seguimos alá Vale. polo norte de Lugo. Mondoñedo é unha provincia mequemeque. Por provincia, Mondoñedo. Unha provincia mequemeque. Explícome. Vale. Como ben sabedes, as antigas provincias do Reino de Galiza eran 7. Santiago, A Coruña, Betanzos, Lugo, Ourense, Tui e Mondoñedo. E dirás ti, Mondoñedo, capital dunha provincia. E é que as viravoltas da vida fixo que esta vila se convertise en capital de provincia. E por qué? Pois non pode ser unha capital máis mequemeque polo seguinte.
como ben explicamos nun dos programas do bispo este santo que se poñía ali a destruir barcos vikingos simplemente rezando, pois a costa lucense recibía moitos ataques vikingos e a consecuencia diso dixeron, nos non podemos estar aquí. Sobre todo era na basílica de San Martiño de Mondoñedo, que é onde residía todo o poder eclesiástico, e era atacada polos vikingos. Que fixeron? Pois meterse un poquinho máis co interior e fundaron ali en Mondoñedo, pois o que sería a futura vila que levaría a capitanía a capital da provincia. Son mequemeques que por fuxir da costa para que non lles toquen o carallo e meterse para dentro como uns cobardes. Mequemecada non te esperas que pase iso. Que sí, un pueblo de 4 habitantes, ¿no? Se convirta en... Como Madrid, por exemplo. Madrid, bueno. Vale, e para finalizar, creo que a mequemecada máis grande é cando os galegos intentaron conquistar Escocia. Ai, sí. Soache? No. Pero me gusta como mequemecada, sabes? Esta é a primeira que raciono de primeiras como boa presentación, sabes? Teño aquí o rollo ben escrito, pero vou a contar cos miñas palabras. Mellor. A min contomo Manuel Gago, nun bar en Alemania, así que xa pode ser... Vaya combinación. Para resumilo, como se fora unha taberna. Eu vou contar como se fora unha taberna. Con unhas pintas aí, cerveza no medio. Iluminación tenue. Século XIII. Vale. Guerras santas, que guerras santas? Guerras religiosas nas illas británicas. Como sabedes, nacen os protestantes ali por Reino Unido, hai unha loita de católicos contra protestantes, os católicos queren que os protestantes sigan sendo protestantes e os protestantes pois queren crear a zona bar. Protestaban. Vale, pois polo que sexa, os reis españoles non lles gustaba iso e querían pois axudar os católicos desas illas a que sigan sendo católicos e a que se expanda o catolicismo outra vez pola illa. Que se fixo? Mandar peña daqui en navíos para axuntar por ali aos católicos e revolverse contra as illas británicas e se podemos derrocar ao rei inglés. Eso como se cae, ¿no? Segunda opción, si é posible, ¿no? E axudar aos irlandeses e toda esta peña. Vale. Quen máis? Hai un monumento. No, vou buscar. hai un rexemento, que é o rexemento galego, que constaba de 300 galegos que parten galegos puros. Eran galegos daqui. Que criados no... Sí. Mira, digo incluso os nomes. Estaban as ordes de Nicolás de Castro Bolaño. E este señor e os seus 300 homes pois, van co seu navío dirección Escocia, porque o seu mandato era chegar ás terras escocesas, xuntarse ali cos clans escoceses que eran católicos e armar a gorda por ali, mentras outros iban a Gales, a Reino Unido, a Inglaterra e a Irlanda. Vale, pois os galegos chegan a Escocia, desembarcan, pelean ali un pouquiño, pim, entran nun castelo, fanse cun dos castelos que está ahora máis fotografiado de toda Escocia e en Edimburgo. En Inverness. Vale. Pues nada, os tipos empezan ali por Escocia a armar a gorda pues nada, que se meten ali no ese castelo e mentras outros estaban intentando falar cos clans, rodearon ese castelo e a cañonazo limpio botaron abaixo. Que pasa? Que os galegos non se rendían. E a pesar de que os bombardeaban, bum, non se rendían. Era tanto o honor que tiñan para defender que cando ao final acabaron botando o castelo abaixo e sacando os galegos para fora, sentían tanta admiración por esos soldados que os sacaron pois con todas as non sei como decir, con todas as gratitudes e con todas as bien, baixo palio aí como, que ben fixeste des non sei que. Sí, víctores. Cando despediron o Titanic. Sí. Vale. Como te quedas? Eso non pode ser máis mequemeque, que 300 persoas vayan a Escocia e intentar conquistar. As Termópilas. Sí. No, é que non nos movemos do castelo. É a Termópila galega, eso, entonces. Vale. Pues só morreu un galego. Iba a che preguntar por número de baixas agora. Solo un, e din que é a fantasma que vive nese castelo. Como te quedas? Pues como estaba. Exército